Os mariscadores levan máis de 6 meses sen percibir ningún ingreso e a denuncia que fai a Confraría de Rianxo. Dende o Pósito reclaman maior axilidade na resolución das axudas polo cese de actividade. Que tal? Moi boa noite. O seu patrón denuncia que a situación xa é insostible para moitos dos mariscadores. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. Boiro continuará coa rehabilitación do Pazo de Goiáns. O Concello concorrerá ás axudas da Xunta para a conservación do patrimonio en concellos de menos de 50.000 habitantes. O Sistema Sanitario Público Galego recibiu 8 galardóns Best in Class. Trátase duns premios que recoñecen a calidade dos servizos. Pontevedra saca a concesión 300 nichos en 3 cemiterios do Concello por un prazo máximo de 75 anos. Están nos Campos Santos de San Amaro, Lourizán e Ponte Sampaio. María San Pedro elixida nova presidenta local do PP de Ribeira por unanimidade. A nova líder dos populares ribeirenses fixou recuperar a alcaldía como o seu obxectivo nesta nova etapa. Un milleiro de padexeiros das categorías cadete e infantil competirán no Campeonato de España de Piragüismo Jóvenes Promesas que se celebrará en Pontevedra. Estamos nas novas do día, comezamos. Malestar no seo da Confraría de Rianxo polo retraso no cobro polo cese de actividade. O patrón maior Miguel Ángel Iglesias pide que se axilicen os trámites para que os mariñeiros poidan empezar a cobrar despois de máis de 6 meses sen percibir ningún tipo de ingreso. O patrón maior de Rianxo, Miguel Ángel Iglesias, mostrou hoxe o seu malestar polo retraso que están a sufrir os mariscadores de Aflote no cobro das súas axudas polo cese de actividade. Segundo ele, é unha situación insostible para moitos mariñeiros que levan varios meses sen cobrar. Pídelle ao ISM que axilice ao máximo os trámites e que os mariscadores poidan recibir dunha vez esta axuda. Levamos desde enero o sector da flote sin cobrar nada. Con 550 euros que nos deron dunha axuda non é suficiente e a xente come todos os días e ten uns gastos todos os días e non podemos estar 6 meses sin cobrar nada, de nada. Eu penso que teñen que intentar resolver o antes posible. Sabemos que o paro biológico que era hasta setembro, pero pedimos, se se pode agilizar un pouquiño máis, que se agilice. O que si pedimos é que o ISM agilice o antes posible para que se poida empezar a cobrar mes a mes e poder ir salindo un pouquiño da situación. Iglesias sinala que a situación afecta ao redor duns 60 mariscadores, que están a ver gravemente prexudicadas as súas economías familiares por esta situación. En esta situación habrá polo menos este ano unhas 50 ou 60 personas que máis ou menos solicitaron o cese de actividade. Por aí a embarcación serían sobre 25 ou 30, a mellor máis ou menos 2 por persona serían sobre unhas 50 ou 60 personas. Pero volvemos a repetir que son moitos meses que se leva sin cobrar, sabemos que hai uns trámites que hai que pasar, pero o que pedimos é que se agilice o antes posible para que a xente poida empezar a cobrar, porque vemos que a situación está se volvendo moi crítica de cara á xente. O Concello de Boiro continuará coa rehabilitación do Pazo de Goiáns. O alcalde anunciou que concorrerán as axudas autonómicas para a conservación do patrimonio en concellos de menos de 50.000 habitantes que ven de convocar a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestruturas. A orde publicada pola Consellería de Vivenda está dotada con case 2,5 millóns de euros para que os concellos de menos de 50.000 habitantes poidan acceder a préstamos sen xuros para a conservación do seu patrimonio. A intención do Concello de Boiro é concorrer a esta convocatoria para seguir avanzando na rehabilitación do Pazo de Goiáns, tal e como lle trasladou o alcalde á delegada da Xunta na Coruña nunha recente reunión. Empezar a traballar e presentarnos a nova convocatoria que saleu de Fondo de Cooperación para o apoio a financiar rehabilitacións do noso patrimonio. E concretamente lle expliquei que queríamos presentarnos esta convocatoria para terminar de arranxar todas as infraestructuras que temos dentro do Pazo, aquelas instalacións como poden ser
os lagares, como pode ser a Casa dos Caseiros, bueno, todas as instalacións que temos ali, poder abarcalas ahora nestos últimos anos e poder xa deixar completo e rehabilitado non só o pazo, sino tamén todas as construcións adjacentes, non? No transcurso da xuntanza, Belén do Campo informou tamén do procedimento para a nova licitación do servizo do transporte público na comarca, que require da resolución previa do actual contrato. Tamén falamos do transporte público, xa lle comentei que estuvéramos os alcaldes da mancomunidade xa co conselleiro Diego Calvo tratando este tema, volvino a falar con ela e dende a Xunta de Galicia están traballando para volver sacalo a concurso e nos facer as aportacións que creemos tamén que son convenientes, así yo trasladei para que teñan en conta esas reivindicacións e esas cousas que nós estamos detectando e que nos van trasladando os veciños e en definitiva traballar de forma conxunta a administración local e a Xunta de Galicia para que os veciños e veciñas do Barbanza teñan un transporte público de calidade e modernizado. Alcalde e delegada repasaron tamén outras actuacións en marcha ou previstas pola Xunta no municipio boirense. A Xunta investirá máis de 400.000 euros en 3 centros educativos durante este verán. Así o confirmou o conselleiro de Educación Román Rodríguez o rexedor noiés Santiago Freire na reunión de traballo celebrada esta mañá en San Caetano. A actuación principal desenvolverase no Instituto Campo de San Alberto, no que se investirán 300.000 euros para a renovación da cuberta. Noutro centro de secundaria do municipio, o IES Virxe do Mar, procederase o revestimento da fachada e a adecuación de novos espazos aproveitando a antiga vivenda do conserxe. Por último, no Colexio Rodríguez Cadarso, a Xunta iniciará en breve a reforma da cuberta do patio de infantil, así como a renovación da instalación eléctrica e da rede de pluviais. O Hospital de Montecelo en Pontevedra colleu hoxe a entrega de premios Best in Class. Son uns galardóns que recoñecen a calidade dos servizos ás unidades e os centros sanitarios públicos cos que conta a sanidade pública. O sistema sanitario galego recibiu un total de 8 galardóns. En Galicia, de esta forma, es cada vez más un espejo que refleja y que inspira al resto de comunidades autónomas, como lo demuestra este liderazgo en distintas disciplinas. Un liderazgo que además se vuelve recurrente, no es la primera vez, consistente, llevamos ya varios años observando este efecto, y demuestra el compromiso con la sanidad pública de la Xunta de Galicia en este caso, y con la calidad en especial de la Consellería. Creo que Galicia tiene un gran, si bien mejorable, sistema de salud pública. Nuestro ADN está impregnado de términos que se hablan aquí: calidad, eficacia, eficiencia, humanización, excelencia. Os premios están promovidos pola publicación Gaceta Médica e a Cátedra de Innovación e Xestión Sanitaria da Universidade Rei Juan Carlos. No acto de entrega de hoxe, o conselleiro recolleu o galardón outorgado á Consellería de Sanidade pola súa traxectoria na categoría de calidade na atención do paciente. Ademais, o Complexo Hospitalario Universitario de Santiago de Compostela foi recoñecido con 3 premios: os mellores servizos de enfermidades infecciosas, de cardioloxía e de medicina intensiva UCI. Pola súa banda, o Complexo Hospitalario Universitario de Pontevedra foi recoñecido como o mellor hospital de complexidade alta e o Centro de Saúde de Bueu como o mellor centro de atención primaria, organización integrada. Por último, a unidade da dor do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña foi galardoada como o mellor servizo nacional nesta categoría. E o Servizo de Xinecoloxía e Obstetricia do CHOAC tamén foi distinguido nestes Best in Class. María Sampedro é a nova presidenta do PP de Ribeira. Foi elixida co apoio unánime de todos os asistentes ao Congreso Local celebrado a pasada tarde. Estivo arroupada polos principais responsables do partido, así como numerosos afiliados e simpatizantes. A nova presidenta local do PP de Ribeira asume con ilusión e ganas esta nova responsabilidade. A candidatura de María Sampedro foi refrendada polo 100% dos participantes no Congreso Local celebrado a pasada tarde na Lonxa de Ribeira. Ademais de afiliados, simpatizantes e numerosos amigos e veciños que quixeron acompañar a Mariola neste día, estivo arroupada tamén por diversos responsables do partido, entre eles o presidente provincial Diego Calvo e a secretaria xeral do PPDG Paula Prado. Ribeira é unha plaza fundamental, é unha praza moi importante na provincia
provincia da Coruña. En Ribeira maioritariamente se vota sempre o Partido Popular, máis do 50% dos veciños e veciñas de Ribeira votan o Partido Popular e, por tanto, dende o partido temos a obriga de ofrecerlles un partido forte, un partido con moitas persoas traballando a prol de Ribeira e hoxe é o que vimos a facer aquí. Estamos a renovar unha xunta que é moi importante para nós, nun concello como é Ribeira, no que sempre que temos unha selección sempre responde a nosa xente, sempre foi un exemplo xa non no Barbanza, sino en toda a provincia e en toda Galicia. E o que estamos a facer, aínda a pesares de non ter convocatoria electoral próxima, é renovar o noso partido, ampliar o noso partido, abrir o noso partido a novas incorporacións e, dende logo, poñelo en marcha para que durante este mandato e durante os seguintes volvamos a recuperar a Alcaldía de Ribeira, que é o noso objetivo. É que un dos principais obxectivos de María San Pedro nesta nova etapa é recuperar a Alcaldía de Ribeira para volver á senda da estabilidade. Eu creo que hoxe é un día de ilusión, de moitísima ilusión, pero tamén de moitísima responsabilidade por poñerme pois ao fronte do meu partido, dun partido que é o partido que máis se parece a Galicia e, dende logo, porque creo que non é un fin de ciclo, como me decían moitos, sino que creo que é o comezo de un novo ciclo que ten que seguir pois o exemplo dos que antes estiveron e que agora o que pretendemos é que esta casa sexa unha casa máis grande, que esta familia sexa todavía máis grande, dende logo de facer moitísima máis Ribeira, como decía o noso presidente provincial, cun obxectivo moi claro que é, sin dúbida, o de conquerir de novo pois unha alcaldía como a da Ribeira que nunca debemos perder. San Pedro recolle o testemunho de Manuel Ruiz cunha clara vocación de continuidade. Aínda que non puido asistir ao Congreso polos seus compromisos laborais, o senador quixo estar presente a través dun vídeo no que lle augurou grandes éxitos á súa sucesora. O Concello de Pontevedra saca a concesión 300 nichos nos cemiterios de San Amaro, Lourizán e Ponte Sampaio. O prazo para optar a eles abrirase o 1 de setembro e o máximo de concesión será de 75 anos en posibilidade de prórroga. Ademais, está prohibida a transmisión destas concesións entre persoas vivas e só poderá facerse a favor de herdeiros en caso de falecemento do titular. En Ponte Sampaio, 64 nichos. En Lourizán, 36 nichos, e en San Amaro, 200 nichos. E hai xente que está esperando, pero creo que son puntuais. E temos tamén columbarios en San Amaro, que están aínda sin sacar a concesión, que os sacaremos próximamente. E en todo caso hai unha parcela dentro do cementerio de San Amaro que pode ser susceptible de construir ou nichos ou columbarios, dependendo da demanda que exista. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. Mañá venres volve a Outes o voluntariado ambiental cunha nova xornada de recollida de lixo e eliminación de especies invasoras no río Tins. A actividade aberta a todos os públicos forma parte do proxecto Renatur Outes. Terá lugar entre as 5 e as 8 da tarde. Recollerase lixo no treito final do río ata a súa desembocadura no esteiro do Tambre, un espazo incluído na Rede Natura 2000. A actividade desenvolvida polo Concello conta coa participación de investigadores das 3 universidades públicas galegas, a Fundación Montescola e o Centro de Estudos Eurorregionais Galicia Norte de Portugal, ademais de estar apoiada pola Fundación Biodiversidade do Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea. Ribeira iniciou hoxe unha das súas festas máis destacadas. Adorna encherá de diversión a Vila Barbanza durante 7 días, con actividades na que as protagonistas serán as peñas. Agárdanse milleiros de visitantes ao longo desta semana. A marea dorneira inundou xa as rúas de Ribeira no inicio da 66 singladura da Festa da Dorna. O facho dorneiro percorreu a vila dando pistoletazo de saída a 7 días de celebracións cargadas de actividades que atraerán ata o municipio a milleiros de persoas. As festas da Dorna, unhas festas moi agardadas no noso concello, coas que quixemos colaborar de maneira decidida por parte da administración local.
supón unha chega importante tamén por parte do Concello de Ribeira para que esas festas saian adiante, e ademais este ano quixemos reforzalas cunha exposición fotográfica nas rúas de Ribeira. Temos varias instalacións, até 5 emprazamentos diferentes para que a xente vaya vendo esa evolución da Festa da Dorna dende que foi o seu comezo até o día de hoxe, e por tanto agardamos que veñan milleiros de persoas durante os 7 días que vai durar, e tamén que a poboación de Ribeira desfrute deses eventos festivos e lúdicos tamén da maior maneira posible, e que sexan días de moita festa. As festas chegarán ao súa fin o 24, Día da Dorna e festivo local en Ribeira. Os peñeiros despedirán a súa festa grande cunha romaría e o desfile do Top Secret, arriando a pañoleta ata o próximo ano. Os xigantes e cabezudos de Carril estrearán nova imaxe nas festas deste ano. Son un total de 8 figuras que desfilarán tanto en Santiago Apóstolo como en San Fidel. Unha das principais novidades da proposta carrilexa é unha aposta pola inclusión. Xa contan co primeiro cabezudo con síndrome de Down de España. Está inspirado nunha pequena da vila, Aroa Sánchez. La hicimos con rasgos síndrome de Down porque nuestra hija tiene síndrome de Down, se llama Aroa, pero lo que sí queremos es reivindicar la inclusión social de todas las personas con necesidades especiales, bien sea, en este caso, lo que tenemos nosotros en casa, muy agradecidos, que es síndrome de Down, pero no queremos olvidarnos de un autista, de un Asperger, de un TDAH, etcétera. No puedo nombrarlos ahora a todos, pero tenemos que ser conscientes de que son personas como todos, con a lo mejor más dificultades o menos, con unos rasgos más o menos, pero que hai que incluirlos en la sociedad. Ten que ser un orgullo para Carril, pois ser dos primeiros sitios de toda España na que se está facendo un homenaxe a persoas con necesidades especiais, pero capacidades excepcionais, que hai que decirlo tamén, unhas capacidades que a mellor outros non temos, así que un homenaxe moi bonito. A figura foi realizada polo artista vilagarcián Juan Carlos Platis e bautizada como Vígara, en homenaxe á familia da pequena. Ademais dela, Carril estreará a representación dun cura inspirado nun dos párrocos que tivo lugar, Manuel Cotelos. En canto aos demais, o Concello fixo as achegas necesarias para reparar o anano das uvas e a maruxa. Pola súa banda, Confraría de Pescadores e a empresa Calefacciones Villar financiaron o lavado da imaxe do rei. Boiro será este domingo a capital do remo a nivel nacional. O campo de regatas de Cabo de Cruz acollerá 2 probas das ligas Euskolabel e Euskotren. O remate haberá unha degustación de mexillón para todos os asistentes. A xornada da Liga ACT dará comezo este domingo ás 11:30 no Peirao de Cabo de Cruz, coa saída das 8 tripulacións femininas que disputarán a 5ª bandeira de traíñas Rianxeira. Posteriormente, a partir das 12:20, disputarase a 36ª bandeira Concello de Boiro, con 12 embarcacións que medirán forzas nunha regata a 4 longos. Que comezará ás 11:30 a tanda femenina e acto seguido ás 12:20 a Liga Euskotren. A regata será acompañada por os barcos de autoridades da ACT e polo barco do Club de Empresas do Club de Remo de Cabo de Cruz. Na Liga Euskotren participan 8 embarcacións femeninas, contando xa a anfitriona, e na Liga Euskolabel, tamén contando a embarcación anfitriona, son 12 embarcacións. Dende o Club de Remo de Cabo de Cruz quixeron agradecer a colaboración dos patrocinadores destas dúas bandeiras, tanto o Concello de Boiro como o Realsa Rianxeira, que permiten celebrar na localidade 2 probas da mellor liga de remo a nivel nacional. E a todos, antes de nada, darlle os parabéns ao club por estar un ano máis aí competindo con máximo nivel de remo de España, con cos mellores clubs. Leva aí moitísimos anos, están facendo un traballo excelente e, bueno, xa van 34 anos allá. Seguiremos apoiando este tipo de deporte e o club, como non podía ser de outra maneira, dende o Concello. E, bueno, tamén darlle as gracias a empresa Realsa por esa bandeira femenina que xa van alá 5 anos, e tamén por apoiar, como non podía ser de outra maneira, o noso clube daqui de Boiro.
Como entidade patrocinadora da bandeira femenina, temos que decir que somos os patrocinadores do remo femenino galego dende os seus inicios, case que xa cando era a tripulación de Galicia, que as primeiras bandeiras de Euskotren, non nos esquecemos que fomos nós que nas gañamos dende Boiro, e a primeira bandeira da concha femenina tamén é galega, tamén foron as nosas rapazas as que a ganaron. Así que, como ben decía o presidente, o domingo é un día de disfrutar, e disfrutar todos, apoiando o remo, apoiando os rapaces e, sobre todo, vivindo esa grande oportunidade que temos de ter dúas tripulacións na mellor liga de remo de traiñas. O remate das probas deportivas haberá unha degustación de bonito e unha mexilloada para todos os asistentes. As promesas estatais do piragüismo daránse cita en Verducido, en Pontevedra. O encoro do Pontillón do Castro acollerá entre o 29 e o 31 de xullo o Campeonato de España de Jóvenes Promesas Cadete e Infantil de Piragüismo. No torneo participarán máis dun milleiro de padexeiros chegados dende diferentes puntos do Estado e de Galicia. Dunha banda, estamos fomentando, estamos visibilizando o deporte, o necesario da práctica deportiva e todos os componentes beneficiosos que teñen para unha vida activa, para a saúde. Estamos tamén activando a economía local. Estes campeonatos colocan a Pontevedra no mapa, dinamizan a súa actividade económica, posto que a maioría deles pernoctan e durmen na nosa cidade polo... En Galicia, o equipo galego, neste caso, os clubes representan o 37% deste Campeonato de España e a máis de 24 puntos porcentuais sobre a seguinte autonomía que é Andalucía. Andalucía, 8 millóns e pico de habitantes, nos 2 millóns e pouco, en este caso, bueno, non, perdón, casi 3 millóns e pouco, en este caso demostra a potencia que ten o noso deporte no territorio. É a autonomía con máis clubes de España, e maiores é o lugar do mundo que máis deportistas hai de piragüismo por habitantes. Máis de 250 nadadores participarán na terceira edición da Volta a Nado Illa de Tambo, Concello de Poio. A cita celebrarase o domingo 28 de xullo e contará con 3 percorridos, 1 kilómetro, 4,5 ou 6 kilómetros. Haberá participantes de 10 comunidades autónomas e de outros países, como Francia, Portugal ou Perú. As inscricións estarán abertas ata o xoves 25 de xullo. Esperamos a más de 250 nadadores de 10 comunidades autónomas, de Portugal, de Francia y Perú, con edades comprendidas entre los 11 años, que es la nadadora más joven, y el más veterano de 80 años. Paralelamente se va a celebrar una visita guiada a la isla de Tambo el día anterior a la prueba, de 3 horas de duración, con la naviera Cruceros de Pellegrín, en la cual pues, los participantes y nadadores podrán conocer durante 3 horas la historia de la isla de Tambo, y al finalizar pues haremos una degustación de mejillones, vino y refrescos a bordo de un catamarán. Para nós como Concello de Poio pois é un orgullo poder celebrar no noso Concello esta volta, é dicir, é un acto que conleva varios ámbitos, é dicir, pero sobre todo contribuye ao desarrollo socioeconómico do noso Concello. Nos permite, ademais do deporte en sí, pois van a ser pois centos as persoas que se acercan ao noso Concello, que se acercan a Combarro, pois a disfrutar pois dunha paraxe única, distinta, esa volta, en este caso, a Illa de Tambo, que vaya tamén a servir de promoción da nosa illa e sobre todo da nosa ría. E ata aquí chegou o noso repaso da actualidade deste xoves. Quedan agora con toda a información do sector vitivinícola da man do programa desta casa, Orixe e Calidade. As novas do día volve mañá a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.